tartaruga. Sabes unha cousa, Rita? Eu cando sexa grande quero ter polo menos 2 fillos. Unha becerriña como a min e un touro como a meu pai. Para. Case mellor vou ter 2 becerriñas e un touro porque me gustan máis as nenas. Aínda que, claro, a verdade, 2 nenas é mellor que xoguen con 2 nenos. Así que vou ter 2 vacas e 2 touros. Pois eu non penso ter ningún fillo. Non me gusta aturalos. Botan o día enteiro a chorar, a comer. E claro, despois de tanto comer, non paran de... En fin, xa sabes. De que? Pois xa me entendes, Mumu. Os bebés botan o día a dormir, a comer Non entendo o que dis. Que che pasa? Estás mala da gorxa ou que? A ver, Mumu, ti que fas todos os días? Eu todos os días me levanto e logo lavo os dentes. Xa? E despois? Pois despois almorzo como é debido. E despois? Despois saio a xogar contigo. Xa? E despois que fas? Pois despois... Vou comer outra vez? A ver, e nunca vas ao cuarto de baño? Non vou ir todos os días. Pois iso era o que che quería dicir. Que os nenos botan o día enteiro a facer... a facer iso. A facelo que? Ai, tanto ten, Mumu. Vou pasear. Xa, Rita, estou segura de que vas... facer iso, non? Mumu! Era por meterme contigo. Agarda, que eu tamén vou. Que estás a mirar aí, Rita? Viches que cousa tan rara hai aquí? Que ten de raro? É unha pedra. Non é unha pedra, Mumu. É un ovo. Un ovo de que? Pois pode ser un ovo de cobra ou de dinossauro. Ou de xirafa. As xirafas non saímos dos ovos, Mumu. Somos mamíferos o mesmo que as vacas. Ah, e entón que facemos con este? Está abandonado, verdade? Se encontras un ovo nalgún sitio, hai que deixalo estar. Sen tocalo e agardar que veña a nai a atendelo. Pero este parece que está abandonado. Algo de razón tes, Mumu. Vai ser mellor falar cos outros e decidir moi lo que facemos con este ovo. Milo! Olga! Talalo! Alfred! Vide rápido que temos unha cousa xenial que contarvos. Mumu e máis eu atopamos un ovo abandonado no camiño de Lousas. E sabedes de que animal é? Saber non o sabemos, pero é enorme. Eu creo que sei de que animal é o ovo. De cal, Mumu? Estou convencida de que é un ovo de vaca. As vacas non poñen ovos. Sodes mamíferos, Mumu. Xa, iso é o que pensa todo o mundo. Pero eu estou segura de que sei o segredo máxico. O segredo de que? É o gran segredo das vacas, como a min. Pero xa vos lo explicarei noutro momento. Mumu, a ti enténdeseche menos cada día. Vai ser mellor irmos ver o ovo abandonado. Rapaces, aquí está o ovo, mirade. Polo que se ve, é dun animal pequeno. Pois a min pareceme un ovo de dinossauro. Erache boa, iso é un ovo de vaca. Para min que é un ovo de avestruz, pero non o teño claro. Dada a miña ampla experiencia no eido das ciencias animais, deduzo que este é un ovo de... Moveuse. Queres ver como sae unha vaca? Mirade, unha pata. E a outra pata. Que lindas. Ai, que feitiño. Encántame. Botou a andar. Que bonito. Moi rápido vai. Non o vai a despisar. Ai, ai. Ai, que cousiña bonita. Mamá. Ai, mira. Pensa que ti é a súa mamá. Que mamá nin que nada. Oi, iso non ten xeito. Eu non son a túa mamá. Vaite daqui, vaite. Mamá. Mamá. Detrás de min non veñas, que eu non son a túa nai. Marcha, bicho, que a túa mamá ha de vir agora. Outra vez no chan, este choio non é para min. Non mires así para min. Díxenche que non me mires así.
Que feitiña! É tan bonitiña ela! Que pasaba? Queres un biquiño? Anda coa mamá, pequerrecha. Vouche poñer tartaruga. Gustan máis tartarugas. Dame un biquiño. Xa temos outro membro na familia. Ben! Rita. A vaca esa era ben feiña. Eu de pequena era así de fea. Mumu, non é unha vaca, é unha tartaruga. Xa dicía eu que era algo rara, pero se te fixas ben nela, mesmo parece unha vaca.